Astaroth, a banda veterana fundada en Cangas por Carlos Gandón, presenta novo traballo. Con cerca de 40 anos de trayectoria no mundo do rock, ofrecen este tema baseado no poema de Rosalía de Castro, Negro Carabel. O vídeo contou coa colaboración, entre outros, de Josito Porto e Marquiños Drinking, rodado este verán íntegramente en localizacións da comarca do Morrazo. Xa está disponible nas plataformas digitais. Así nos despedimos, grazas como sempre pola compañía. Pasen boa tarde, ata mañá. Porque eu non vise os teus ollos que reflexaban traición. Quisenche tanto, meniña, tídense tan grande amor. Que para min eras lúa, branca aurora e claro sol.